Ben, moi boas tardes a todos, benvidos, moitísimas grazas por estar aquí. Só prometerlles que esta curiosidade que teñen non vai a ser defraudada, paga a pena. Vamos a tamén tratar de aproveitar por primeira vez en Alumni USC as novas tecnoloxías, e entón vamos a gravar toda esta intervención da conferencia e o coloquio. E as primeiras palabras naturalmente son para Benita Silva, nosa presidenta, que por motivos de saúde non pode estar aquí, e dimiteu do seu cargo como presidenta. Un recordo para ela sempre, o noso agarimo. Hoxe precisamente Inés fixolle chegar no nome da xunta directiva, representando a todos os socios e amigos de Alumni, un ramo de flores. Merece iso e moito máis. Entón, ben, hoxe temos aquí a Enrique Alvarellos Casas, nas distancias cortas Quique, en medias tamén. Licenciado en Filoloxía Hispánica pola Universidade de Santiago, máster en Medios de Comunicación pola Universidade da Coruña, a Voz de Galicia. Dirixe desde 2004 Alvarellos Editora, a empresa cultural que fundara o seu pai en Lugo no ano 77 e que hoxe é a vicedecana das editoras galegas. Desde decembro de 2020 preside a Asociación Galega de Editoras, un colectivo que integra 42 selos editoriais, o 90% da produción do sector en Galicia. Antes de ser editor, Enrique Quique exerceu durante 15 anos como xornalista e comunicador. Ademais, é autor de varios libros, entre os que destacan Teoría de Lugo, Galicia en 100 prodixios, Diario de un pai acabado de nacer, que título máis bonito, verdad? A nena que abrazaba as árbores, Federico García Lorca en Santiago de Compostela. E estou vendo hoxe que tamén é traductor ao galego dun Medio pan e un libro. A conferencia que fixo García Lorca en Fuente Vaqueros en setembro do 31, inaugurando a biblioteca. Impresionante, o sea, é algo super atractivo. Bueno, tamén é exactamente un especialista e un devoto de Lorca, Lorca en Santiago e demais. Grazas a él, o 25 de outubro é o Día de Lorca en Galicia. Gustalle definir a súa editorial como factoría de contidos culturais, non? É o que hoxe se di moito tamén un activista cultural. Pero bueno, a repercusión que tuvo en min realmente empezou na Guía Verde de Santiago de Compostela. E vexo por aquí a Elvira, que foi unha das súas iniciativas tamén, sendo concelleira no Concello, e vexades que está desgastadísima, non? De tanto usada. O sea, unha guía que se botaba en falta, que non existía para nada, para recorrer os árbores dos parques de Santiago, non só da Alameda. Isto foi unha das armas e dos argumentos que sirveulle a Alumni para facer un convenio co Concello e con Finsa e nomearlle 73 árboles da Alameda, co seu pé, o código de barras, o sea, código QR, etc. Un libro completo, moi ben feito, variado, original. Vamos, é de uso constante e continuo. Moi recomendable. E logo, la joya de la corona, ¿no? Este é os últimos carballos do banquete de Conxo, aquí, publicado no ano 2016, e este é do 2010. E este, bueno, isto é algo maravilloso, e algo tan valioso e atractivo, porque cando rematou de facelo, xa estaban a piques de sair do prelo, atopou por Madrid, algunha biblioteca de Madrid, o terceiro brinde que estaba desaparecido e descoñecido, Luis Rodríguez Seoane. Algo fascinante, coñecíanse os de Pondal e os de
Aurelio Aguirre, e resulta que entón isto me tuvo a delicadeza e o detalle de retrasar a publicación do libro, e cando conseguimos o libro, cando saleu a iso, viña incorporada a separata esta, para facer o completo do libro. E, bueno, o libro é unha preciosidade, con colaboradores como Martín Souto, Francisco Singul, Xurxo Martínez, e a colaboración de Kiki, preciosa tamén, por suposto, completísima, Balada Ceibe do Bosque de Conxo. O sea, unha sensibilidade extraordinaria, e poñendo en valor un patrimonio tan importante, eso porque o banquete de Conxo foi aquí, en Conxo, en Santiago, non foi en Lisboa, nin foi en París, nin foi en Oviedo, con todos os respetos, lógicamente. O sea, temos aquí algo que Enrique Alvarellos puxo en valor e divulgou, ademais. Temos un tesouro. A proba vedes agora co tema do Carballo, o sea, hai unha movida mundial a prol do Carballo de Conxo, que a historia quen preparou todo ese dossier e quen fixo todo eso, un Carballo de 250 anos de historia, foi Enrique Alvarellos. O sea, temos como nos aquí máis que un activista cultural, eu digo un home renacentista para min, o sea, é iso, tocando varios palos e todos ben e valiosos e originais. Entón, nada, bueno, hai moitas veces que tal, el xa nos contará. A mí chamoume basicamente porque me gusta moito a historia, me gusta moito viaxar no tempo, para atrás e demais, non? Por exemplo, os tres protagonistas do Brindes eran tres rapaces. Luis Rodríguez Sebane tiña 20 anos. Estamos falando do 2 de marzo de 1856. O 2 de marzo do 2022 cumpriránse 166 anos. Bueno, pois ali tres rapaces fixeron uns brindes poéticos, logo falará tamén, xa contará. Eduardo Pondal tiña 21 anos. Aurelio Aguirre tiña 22. Morreu 2 anos despois. Estaría por aí Rosalía, que tiña 19 anos. Estaría por ali Manuel Murguía, que tiña 23 anos. E algo moi bonito que además trouxo moi ben o libro despois. 100 anos despois, en Bos Aires, un rapaz de 27 anos fixo o brinde conmemorando o centenario. Era don Xosé Neiravilas. Para daquela era Pepe Neiravilas, 27 anos. Iso é fascinante, non? É super atractivo. Xa só por iso penso que paga a pena. El profundará sobre iso. Falamos, logo faremos un pequeno coloquio, volveremos a un pequeno coloquio. Ás 9 menos cuarto temos que estar fora, o sea que temos que aproveitar ben o tempo. Moitas grazas, Agustín, escoítase ben? Sí, por as túas palabras, grazas por estar todos aquí, a pesar de que hoxe creo que xogo o Barça, seino polos meus fillos, me din, papá, xogo o Barça, non vas ter a ninguén, bueno, hai máis mundo que o do fútbol, non? Moitas grazas por virdes, é un placer tamén estar efectivamente neste edificio donde no 91, hai xa 31 anos, cursei o meu último de carreira de filoloxía, o último curso, e creo que foi o ano que isto deixou de ser filoloxía, despois foi xornalismo uns anos, para ser xa esta facultade de filosofía que o acubilla hoxe. Entón, bueno, pois este edificio está baleirado para como era antes, os que vos o coñecestes, que fostes moitos, era outra cousa moito máis mediados do século XX era o deseño que tiña dentro isto neses anchos pasillos, non? En aquelas aulas en cuarto e quinto de carreira deume Anxo Tarrío Varela a literatura galega, lingua e literatura galega, e daquela xa falábamos dese banquete de Conxo celebrado nun bosque que non se sabía onde era, detrás do mosteiro moi preto do río Sar, non? Esa era a información que había, non? Nos apuntes que gardo da carreira, que sempre vou tomando deles para ver un pouco onde me viñan a min as cousas hoxe, despois destes 30 anos, bueno, pois teño subliñado, e eso estiven vendo estes meses con toda esta leria do Carballo,
que, bueno, o que falábamos de aquel banquete, do que era, se houbera galeguismo ali, se non houbera, que como fora aquel banquete. Bueno, algo desto vos vou falar eu en estes minutos, en 25, 30 minutos, e despois, se queredes, pois comentamos as cousas que vos parezan. Entonces trouxen así unha selección de imaxes, documentación histórica, algún manuscrito, cousas que poden ilustrar e ir levándonos un pouco neste discurso que empeza con ese símbolo do Carballo que estes días está tan en boga, non? Eso que chaman a Eurovisión das árbores, non? Este concurso de Bosques sin Fronteras, non? Que bueno, que é moi bonito, é moi ilusionante, moi divertido para alguén como a min que leva varios anos detrás botou moitos anos detrás do bosque e agora ve como unha árbore deixanos ver o bosque. De feito, leva ali a moitos rapaces. Eu estou indo con rapaces casi todos os días, excursións guiadas de nenos de 7 a 12 anos, e é unha maravilla falar con eles e preguntarlles que creedes que é a liberdade, a democracia, a fraternidade e esas cousas, non? Como van definindo que é un banquete e esas cousas. Entonces, polas mañás sempre fago esas visitas cando o Concello me vai dicindo tes este colexo, tes este outro, e é moi gratificante ver como van amanecendo eses conceptos desde nenos e facelo ali diante do enorme Carballo, non? Deste Carballo que moitos de vostedes xa visitarían estes días. Agora así está todo axeitado, pelado de follas, porque está, pero tamén nos permite ver a súa inmensidade, porque o Carballo, que en principio, según algúns técnicos do Concello, técnicos forestais, calculaban máis de 250 anos de vida, ou hai 15 días viñeron a xente de Bosques sin Fronteras, que son as que promoven este concurso de o mellor carballo de Europa, a mellor árbore de Europa, na que estamos, creo que de segundos, cos polacos un pouco ou bastante por diante, pero bueno, todos andarán estes 15 días. Polonia é un país de árbores, tamén como a nós, non? E ten unha Galicia tamén, é dicir, bueno, hai moitas similitudes ali. Ese bosque de carballos polaco, pois tamén é un patrimonio da humanidade, está recoñecido pola UNESCO, é dicir, temos un competidor serio, importante, co que hai que loitar, non? Para conseguir, e se non se consigue igual, o importante é estar falando agora de natureza, das árbores e de historia, que é o que nos ocupa. Pois decíamos que a presidenta de Bosques sin Fronteras, o que veo hai 15 días, viu a árbore xa todo pelado de follas, pudo ver esas polas retortas e grosas enormes que ten seis grandes polas. Saquei unha foto outro día pensando en isto en hoxe. Non se aprecia aquí o grosor, pero hai polas que poden ter 50, 60, 70 centímetros de diámetro na parte alta, e decía que era un carballo vello, decía que era un carballo, non un carballo, máis que un carballo centenario, que podía ter 400 anos. Eso que nos dixeron hai 15 días, e ela aseguraba con bastante actitude, dixo, a maneira de estar retortas as polas na cima, na parte alta, e ese grosor é un carballo vello que inzou o alto, tirou para arriba porque o bosque estaba pechado, o bosque de Conxo estivo pechado máis de 100 anos, desde 1885, entonces o carballo tirou para arriba, e é un carballo que non ten unha base enorme, ben se ve, é estilizado, pero sí demostra na cima, nesas polas retortas da cima, que ten posiblemente 400 anos, día, ou máis. Bueno, vamos a deixar en 400 anos, é dicir, do século XVI, non? Xa está ben, xa está ben. Bueno, estas polas son as que, e esta é unha das partes máis impresionantes desde a zona sur do bosque de Conxo. Bueno, entonces hoxe o que imos facer é, en uns minutos, un pouco unha viaxe no tempo nun lugar, en este bosque de Conxo, que todos vos seguramente xa coñecedes, pero que era un lugar inédito en Compostela. É un lugar que eu levo aquí desde que viñen a estudar filoloxía no ano 89, pero que a xente de Santiago non coñecía este sitio porque era imposible coñecelo. Era un bosque no que só podían pasear por el os internos do sanatorio psiquiátrico, desde que abriu o daquela manicomio en 1885 ata 2018, que abriu con unha festa. A mellor moitos de vos participastes no 18 ou no 19 na festa do banquete que se celebrou na primavera. Só tivo 2 edicións, despois pola Covid non se poido facer. Este ano hai dúbidas, abril-maio, a mellor se fai unha terceira festa xa coa presencia do carballo aí como emblema. Entón, este bosque, como digo, é un espazo que se descubriu
de súpeto para unha cidade, ensanchou polo sur Compostela e descubriu un bosque que ten unha biodiversidade natural e tamén pasmaba a xente de Bosques Sin Fronteras a súa riqueza botánica dese bosque de ribeira que está casi sin tocar, coas edras invadindo os troncos sobre todo de salgueiros, de carballos, cheo de loureiros a carón de todo o río Sar cara abaixo, é dicir, bidueiras, hai unha diversidade enorme e tamén eucaliptos na cara sur do bosque, sobre todo na zona que dá para a estación a línea de ferrocarril, donde sí que inzan demasiados eucaliptos e aí habrá que coutalos si siguen medrando demais. En calquera caso, deixou abrallados aos que viñan a ver, e mira que teñen visto bosques por toda España, por toda Europa, non? E este espacio tan pequeno dese kilómetro de línea de río, pois para eles pareceulles impresionante. Falaba Agustín coas súas palabras tan generosas antes do libro Os últimos carballos do banquete de Conxo. Efectivamente, editámoslo co Consorcio de Santiago, fui un pouco armadanzas desa publicación, un dos autores, convoquei a outros autores, Xurxo Martínez, que foi Xurxo quen atopou ese terceiro brinde, xusto poucos días despois. Ele é un especialista no século XIX, e cando tiñamos o libro en imprenta dixo: acabo de atopar na Biblioteca Nacional, buscando outros papeles do Resurdimento, polo medio, un pasquín impreso na imprenta de Otero do brinde de Luis Rodríguez Seoane, non? Foi unha cosa como se o tuviéramos interpelado desde a publicación do libro e apareceu. Metímolo naquele libro e xa está na segunda edición, que foi a que sacamos xa despois, onde a árbore, creo que teño por aí, puxen aí a carón dun dos bellos troncos, onde a árbore, esta que está agora, este libro do ano 19, xa puxemos a árbore porque é a árbore máis bella dese bosque, non? Un bosque que tivo máis de 1000 carballos no seu tempo, 1500, fala tamén de 2000, é dicir, unha finca enorme de 30 hectáreas, toda a finca do mosteiro, do vello mosteiro, que traspasaba o que hoxe a propia autoestrada e a vía do ferrocarril, e chegaba, ou se vexe moi ben, moi claro hasta onde chegaba, porque hai unha nova senda, isto do Xiro dos Montes que abriu o Concello de Santiago, chega hasta o que chama Monte de Conxo, e ali se ve un valado de pedra aínda, ese era o límite sur da finca, e esa finca hai un espacio enorme desde ali hasta o convento. Todo eso era un enorme souto, carballos, castiñeiros, aciñeiras tamén se citan, inda que hoxe castiñeiros non nos chegaron, aciñeiras tampouco, e os carballos hai pois uns 40 aproximadamente, carón do río todos eles, os demais voaron. Despois falo un pouco de eso tamén. Entón, este libro foi un pouco a min gustame decir que foi o libro que abriu o bosque, non? E para un activista cultural, como me definiu, me gusta definirme tamén como me definiron aquí agora, é que un libro poda abrir un bosque é un dos praceres millores que se dedica a estas cousas de furgar na historia e de exhumar pasados nosos, pois é o máis prazer pode sentir. E gústame citar moito a Xurxo Martínez, a Francisco Singul, efectivamente, a Martín Souto, botánico. Con Martín Souto fomos medir os carballos daquela no ano 13-14, e a Julio Estrada Nérida, que despois incorporou na segunda edición con uns brindes clandestinos que descubriu na prensa da época, que non chegaron a ser editados en papel, e que tamén recollemos na segunda edición deste libro. E este é o mosaico que vos coñecedes, que leva tamén ali desde o ano 19, de Pancho La Peña, que fixo colaborando. Ten un aire, moitos dicen, ten un aire así algo a Sargadelos, porque aí está Xosé Vizoso tamén no deseño, na idea dese mosaico, onde recreou un pouco a presencia de Aurelio Aguirre, Eduardo Pondal, efectivamente, e unha Rosalía que podría estar ali detrás deles, porque efectivamente era da pandilla dos que organizaron o banquete. Aquí están os tres que falábamos, non? Aurelio Aguirre, arriba Eduardo Pondal, e abaixo unha foto xa de madurez de Luis Rodríguez Seoane. Estamos no 2 de marzo de 1856. Este quizáis sexa o fito principal deste bosque. Se a memoria do bosque ten que deterse en algún momento, e hai outros tamén moi importantes dos que falarei así moi rápido, o 2 de marzo de 1856 foi o principal, porque foi esos momentos. Santiago viviu na súa historia intres de luz moi cortos ou escasos no tempo, pero que no que alcanzou quizáis digámoslle un aire europeo que non era normal nunha cidade a veces que sufría o pouso das ideas conservadoras e da propia idea da Iglesia naquele momento, que impedían calquera novidade
na ideoloxía dos novos rapaces, dos estudantes universitarios, que puliron. 1856 foi un deses casos, 1909 puido ser outro, a gran exposición de Santiago 1909, as revolucións de marzo do 68 antes que o París francés puderon ser outras, non? A cidade tivo momentos de luz, e o 2 de marzo de 1856, con esta xeración de rapaces que ben decía Agustín de 21, 20, 22 anos, estudantes, Eduardo Pondal de Medicina, despois nunca a exerceu, Aurelio Aguirre, que morreu 2 anos despois cando se tiraba na praia de San Amaro ao mar, estaba bañándose coa súa moza, non se suicidou, inda que eso no seu espírito romántico podería ser moi acaído. Foi un fatal accidente que nos periódicos da época pon que tuveron que rescatalo das rochas do vello castelo, das ruínas do vello castelo de San Amaro, que hoxe non se conserva, onde está o xeo náutico da Coruña, o Club Náutico. E este é o brindis de Aurelio Aguirre. Aurelio Aguirre foi quizáis o promotor, o principal armadanzas do banquete, e esta é que o publicamos por vez primeira aquí, tamén se conserva na Biblioteca Nacional. Na Biblioteca Nacional hai unha caixa que pon Galicia siglo XIX, e hai de todo, o que podemos atopar en unhas horas, varios días que fomos ali, pois encontramos máis cousas haberá. Oxalá, e aquí está Carlos Castelao, aparece unha foto, ele é experto na historia da fotografía de Galicia, oxalá aparecese unha foto do banquete, porque Carlos ten estudado que había un fotógrafo xa en Santiago que tiña estudo fotográfico, que foi Andrés Cisneros, en aqueles días. Ademais, o abriu en Santiago naquel mes, creo que foi uns poucos días antes do banquete, un poucos días despois do banquete, vale. A mediados de marzo xa había un estudo fotográfico primeiro de Galicia dun fotógrafo compostelán. Podía haber unha foto do banquete. Ben, de momento non a topamos, hai que tempo ao tempo. Este é o brindis de Aurelio Aguirre. El empezaba, Aurelio: Sol de la libertad, tu lumbre dame. Non sei se desde aí non o ledes, moito xa o coñeceredes. Pueblos de Europa, pueblos de la tierra, jornalero, levántete e despierta, non? Estaban traendo a Santiago os ideais da nova Europa, os ideais da Revolución Francesa, a revolución da segunda Revolución Francesa, a revolución do 48. A Revolución Francesa, como sabedes, tiña o emblema da liberdade, da igualdade, da fraternidade como ideas de loita contra a tiranía. O pobo é soberano. Toda esa ideoloxía é o que os integrantes do banquete trasladaron as súas proclamas. O banquete era unha demostración dos novos aires que corrían en ese bienio progresista, que era o que estaba vivindo España naqueles 2 anos, do 54 ao 56. O século XIX foi tamén un século cheo de momentos de baixón para a cidade de Santiago. Perdera a capitalidade no 33, no 53 o ano da fame, é dicir, saíase dunha situación de baixón total a cidade naqueles días. 3 anos despois daquele ano da fame, que era descrita que nas rúas había xente tirada polas rúas morrendo ou morta por non ter que comer, 3 anos despois había que solicitar un cambio de rumbo, e había que pedir que a sociedade tiña que ter outro espírito dentro de fraternidade entre os seres humanos. Iso foi o que eles nos seus brindis trasladaron, non? Dentro do que tamén berrou ao final desa mesa de estudantes, non me meto no fondo do que é o banquete, porque moitos de vos seguro que xa o coñecedes, estudantes que servían a mesa aos artesáns ou aos obreiros en síntoma de igualdade, dixo algo que casi lle costa o exilio ás Illas Marianas do Pacífico. Aquí está escrito nunha das estrofas: Cristo es hijo del pueblo, dixo. Al nacer de un honrado carpintero, desnudo en un portal, lección sublime ofrece de igualdad al mundo entero, ¿no? Isto que hoxe podríamos decir que o Papa Francisco suscribiría de arriba a baixo, non foi así en 1856, porque a Iglesia dixo que negaba a divinidade de Xesús, e entón que eso, o arzobispo García Cuesta recibiu a Aurelio Aguirre, era un home bo, e deixou no estar, pero a Aurelio marchou para Vigo, exiliado no interior de Galicia, e non volveu para Santiago prácticamente hasta que foi obxecto dun enterro multitudinario 2 anos despois, non? Vamos dar un pulo. Bueno, este é o manuscrito do brinde de Eduardo Pondal, que se atopou hai 10 anos na Real Academia Galega, está ali custodiado. Pondal: brindo por el pueblo soberano y a quien acate
libre como el viento, el vuelo del humano pensamiento. No hay vallas para ti, sobre ti brilla grande la libertad. Libre es tu ciencia, tu corazón sagrado y sin mancilla. Libre es tu pensamiento y tu creencia. Bueno, algunos dos versos de Eduardo Pondal. Y o brindis pronunciado en el banquete democrático de Conxo que se celebrou el día 2 de marzo, imprenta de Manuel Otero, Ruiz Rodríguez Xovane. Rodríguez Xovane, no mesmo tono que eles dous: no lo dudéis del pueblo defensores, el porvenir se encierra en vuestras manos. Atrás, nobleza, títulos y honores, y oiga el mundo una voz, la voz de hermanos. O brindis realmente era unha excusa para facer un meeting do Partido Demócrata. O Partido Demócrata era o partido máis á esquerda naquel momento. Se o anunciaban como o brinde, aínda estando no bienio progresista, non tiñan posibilidade de celebralo como un brinde, como un banquete, quero decir. Poideron celebrar o acto aínda así rodeados de policía e con un escándalo en toda a prensa, non só galega, sino en toda a prensa do Estado español da época, que despois veremos rapidamente algo desto. Vamos un salto de 100 anos, e tamén falaba Agustín desto. Buenos Aires, 1956, 100 anos xustos do banquete de Conxo. Decíamos que no banquete non houbo, efectivamente, vistes aquí, non houbo unha defensa de Galicia, a defensa que a mellor uns anos antes xa fixera Antolín Faraldo, o gran revolucionario do 46. De feito, o banquete de Conxo está feito 10 anos despois da fracasada, pero chea de afoute, de arrouto da Revolución Galega do 46. Non houbo a mención de Galicia. Queremos pensar que o que había é moita fame 3 anos antes, e a xente loitaba primeiro por unha Galicia en igualdade, non? E por dereitos para os seres humanos, e o paso ao galeguismo, a conciencia e a identidade daríase axiña en todos eles, moi pouco despois. E tamén en Rosalía de Castro, que ahora veremos o seu papel fundamental e imprescindible neste acto e neste bosque, sobre todo. Isto é 1856. Castelao, morrera 6 anos antes, xaneiro do 50, como sabedes, deixara dito que cando se celebrase o primeiro congreso da emigración en Buenos Aires, que se fixera unha homenaxe explícita ao banquete de Conxo. Entonces, o 1 de abril, deixademe recordar a data, o 28 de xullo de 1856 celebrouse o primeiro Congreso da Emigración Galega. Era o centenario, e Neira Vilas, que se citou, aí está Neira Vilas con lentes aí á esquerda de todo, casi salíndose da foto, ese home que está aí con a cara cortada, Carondel, vestida de galega, a súa noiva daquela, Anísia Miranda, está Pepe Velo, aí, cara enxuta, con bigote, empresarios, Xesús Canaval, Manuel Puente, que axudaran a financiar. Daquela había empresarios que financiaban o galeguismo, non? Estaba moi ben eso. Aquel congreso, como digo, fora auspiciado, casi programado por Castelao, xa moi enfermo, non? Tardou 6 anos, e Neira Vilas, como tamén apuntou, brindou nese congreso, e ao final dixo 4 versos do seu brinde. Brindo, irmãos, baixo o sol da liberdade que nos ofrece esta nazón vibrante. Brindo a nome da nosa mocidade, da mocidade galega que anda errante por vieiros de brétema e saudade. Foi intenso e emocionante as súas palabras en un auditorio cheo de emigrados, pero sobre todo de exiliados, non? Entón, nos brindes de Conxo non houbo galeguismo, pero si houbo galeguismo, porque na conciencia de todos ese bosque, ese lugar e ese acto quedou como un inicio da conciencia de identidade nosa, non? Aínda que non houbera explícitamente a palabra de defensa de Galicia, como digo, como a uns anos antes, por exemplo, fixeran Faraldo ou outros os provincialistas, non? E aquí temos unha foto preciosa de María Cardarelli, unha das imaxes da Rosalía con ese gabardín, ese gabán moderna da súa época. Rosalía estaba fascinada polo bosque de Conxo, era un lugar que ela, desde moi nova, percorría. Que ela escribise a súa última novela, El primer loco, ambientada toda ela no bosque de Conxo, era a consecuencia lóxica dun lugar que ela tiña como un espazo vital, fundamental, para alguén que nacera como a ela no que era o concello de Conxo daquela, pois a praza de Vigo, onde estaba a súa casa hasta os anos 70 que caeu, estaban xa en ruínas desde os anos
10 e 20, na Praza de Vigo, chegaba hasta ali o Concello de Conxo. É dicir, Rosalía naceu no daquela Concello de Conxo, non? E ela, tanto no poemario Follas Novas, como sobre todo en esta última novela e en Las orellas del Sar, no seu último poemario, de un ou outro xeito sempre cita e fala dese bosque. E non son as súas obras publicadas. Hai unha carta dela a Murguía de setembro de 1863 que publicou María Xesús Lama na súa premiada biografía de Rosalía de Castro. Dille que Antonte foi a Conxo a pasear. Murguía está daquela traballando en Madrid, viñera despois o ano seguinte xa para Santiago, daquela estaba en Madrid, estaban moito tempo separados, moitas dificultades económicas, o a parella tivo sempre que arrastrar moitas dificultades económicas, moitos cambios de vivenda, e dille na carta: y el bosque, qué hermosísimo estaba, era materialmente el suelo un mar de hojas secas, no quiero decirte cuánto me acordé allí de ti. Este é un pouco o resumo do que é para Rosalía o bosque do banquete. Un espazo que ela, donde ela tiña unha especie de punto de fuga sobre o Santiago, ese Santiago que describe, por exemplo, nas orillas del Sar, como esa cidade que a veces un sepulcro para ela, non? Está molestando, vou sacar, se me permitides, un pouco está todo o tempo chocando coas gafas. Que liberación. O bosque para ela, como para esta xeración que fixo o Brinde, era un punto de fuga, un lugar a 2,5 km de Santiago, onde podían sentirse esa xuventude no ano 54, 55, 56 liberada, non? Murguía, no ano 55, un ano antes do banquete, escribiu a súa primeira novela que tuvo un éxito enorme, titulábase Desde el cielo, non sei se a trouxen. Bueno, este é o primer loco, ahora esta, Desde el cielo. Esta é unha edición un pouco posterior, de 1910. En 1855, Murguía escribe a novela Desde el cielo, tuvo varias edicións, era o que hoxe sería un bestseller. Escribiría varias novelas de ficción, varios textos de ficción nos primeiros anos, despois xa se pasou ao ensayo, que por lo que sería recoñecido a partir dos seus 20 e pico anos. Pero aquí unha novela de xuventude. Esta novela está tamén ambientada no bosque de Conxo. Sar, río para un nuevo amor, di, por exemplo, en Desde el cielo, non? Manuel Murguía, a súa primeira novela, Rosalía de Castro, a súa última novela, El primer loco, cuento extraño, ambientada toda ela no bosque de Conxo. En Las orillas del Sar, este é un exemplar que outro día fotografei porque imos sacar unha edición facsimilar, un dos exemplares orixinais das edicións Príncipe que está na Real Academia Galega. Un dos poemas de Las orillas del Sar é Los robles, que empieza, bueno, aquí non o vemos ben, pero teño aquí apuntado. Bajo el hacha implacable, cuán presto en tierra cayeron encinas y robles, y a los rayos del alba risueña, qué calva aparece la cima del monte. Aquí estaba criticando Rosalía de Castro a tala, a tronza de máis de 500 carballos que se produciu alrededor de 1881 no bosque de Conxo, cando se estaba preparando a construción do manicomio. A finca enorme da iglesia, que estivera desamortizada e retornara de novo ao arzobispado, foi obxecto dunha especulación coa madeira, e ali dos 1500 carballos, 500 desapareceron en uns meses. Na prensa da época foi algo que se definiu, e traigo aquí, el escándalo de Conjo, aí o vedes, non? Del convento de Conjo cedido por el gobierno para manicomio de Asturias y Galicia se han incautado 3 frailes mercedarios. Bueno, si queredes máis datos de todo isto, que é moi interesante, están no libro publicados, e entra dentro da gran polémica que a Gaceta de Galicia e outros xornais desvelaron aqueles días, e que Rosalía enseguida, no seu bosque, se fixo eco. Escribiu o poema Los robles, que publicou La Nación de Buenos Aires primeiro, despois se integraría o libro Nas orillas del Sar, aqueles mesmos días do ano 82. E donde di, nese poema, este que tedes aquí, en o seguinte, que se chama Jamás lo olvidaré, de asombro llena: nada allí quedó en pie, los arrogantes cedros de nuestro Líbano, los altos gigantescos castaños seculares, regalo de los ojos, los robustos y centenarios robles, cuyos troncos de arrugas llenos, monstruos semejaban, de ceño adusto y de mirada torva, que hace pensar en ignorados mundos. E hai un momento onde se refire a unha persoa sin citala.
Si allá entre rosas y claveles arrastra el Turia sus revueltas ondas, nuestras manos talasen los jardines que plantaron los tuyos y aman ellos, su labio al rostro de desprecio llenas, una y otra injuria nos lanzarán, bárbaros exclamando. É dicir, si pasase esto donde é o río Turia, chamaríanos bárbaros. De allí era Pallai Rico, arzobispo de Santiago, que fora arzobispo de Valencia antes de vir para aquí. Estaba directamente dicindolle ao arzobispo, esto na túa terra non o permitías, non? Pois eso é en este libro, en Las orillas del Sar, no último poemario de Rosalía. Por este poema e por introducir na novela El primer loco o bosque como un protagonista, como un personaxe, porque é onde se ambienta a novela toda no bosque. Luís e Pedro, os protagonistas, sempre andan camiñando polo bosque, descríbeno, pásanlle cousas, aparecenlle como espectros, non se sabe moi ben cando é realidade e cando é ficción, non? Un conto, podíamos incorporar a Edgar Allan Poe nesa estética de que é real e que non é. Eso pasa en ese conto, por eso titula Cuento extraño, non? O protagonista quere ver a súa amada que está morta, apareceselle, todo é no bosque, descríbese o muiño que ainda sigue en peoxe, non? Descríbese unha fonte. Bueno, pois, por estas defensas da natureza do bosque, Rosalía pasa hoxe por ser a primeira escritora de Galicia e de España en introducir a natureza e a defensa do bosque como unha protoecoloxista, por chamar de alguma maneira, non? Por eso son tan importantes estas obras no seu haber, non? Ben, diante desta foto que é unha postal de Sanatorio de Conjo, Robledal, Paseo de Enfermos, como vos decía, só podían pasear pola Carballeira, e aquí se ven uns enormes carballos. Esta é unha postal de 1915, aínda quedaban algúns carballos, aqueles 500 estaban fora, este é un dos paseos daquela época. Falaba do galeguismo, máis que do banquete do bosque. O bosque en sí e os especialistas, María do Cebreiro entre elas, falan dunha paisaxe fundacional do rexurdimento, o bosque de Conxo. Falábamos de Manuel Murguía na súa primeira novela, Rosalía de Castro na súa última, Aurelia Aguirre, Eduardo Pondal, autor do noso himno, pero tamén Valentín Lamas Carvajal, e con eso casi completamos a xeira. Nos faltaría Curros, que non sei se en algún momento citou o bosque, pero non o teño estudado, pero sí Valentín Lamas Carvajal ten un poema que se titula, o primeiro libro de Valentín, en 1874, O despertar o día en Conxo, e di, o sol que doura souto e ribeira sai esparcindo tesouros mil. Outro máis que quedou seducido polo bosque. É un bosque, aquí teño outra foto máis de outra imaxe de unha estrella dunha postal, tamén de 1915, o río Sar. Vede como é un río con moita máis agua que hoxe, casi o doble, non? Aí se ve un rapaz, será un interno do propio bosque. Falábamos de que é un bosque onde converxen os relatos. Ora, si demos antes un pulo entre 1856 a 1956, volvéramos a Rosalía, pois agora estamos diante do que se chamaba daquela a Gruta da Fonte da Virxen, non? A Virxe da Cuncha, moitos creían ver Cuncha Conxo, pero non deriva de aí a palabra, non? Despois vemos de onde derivan. Esta é outra foto que é das poucas que hai desa estrutura. Esa é o claustro medieval que hoxe está no lugar donde estivera en un principio o claustro do século XII, o claustro que asinou e que inaugurou, por decirlo de alguna maneira, Xelmírez, e que está xa reposto no seu lugar, pero que durante varios anos, durante máis dun século, foi unha especie de acubillo de ornamentación para unha chamémoslle un pequeno santuario da Virxe de Conxo, da Virxe da Cuncha, que se chamaba. Tirso de Molina, no século XVI, fraire mercedario, fala desta vocación da Virxe, deste lugar donde di na historia, Tirso de Molina escribiu a historia da Orden da Mercé mediados do século XVI, e onde di que xa hai séculos que a este lugar chegan os peregrinos para visitar a secular fonte da Virxe, non? Eso dio no século XVI, non?
e di que é a segunda estación de peregrinación. Quere decir que por aquí pasa o Camiño Portugués, entra o Camiño Portugués a Santiago, aquí está outro relato máis deste bosque, entonces por aquí entrarían os peregrinos que fuxían de pasar pola Rocha, Izquierdo Perrín e dos que ten estudado este tema, entraban en Santiago, pero non querían ir por un castelo onde podían ter problemas, senón que querían desviarse cara a Conxo, desviarse, entrar en Santiago o Camiño Portugués e ir cara onde os podían acoller, que era o mosteiro, non? Entón aí facían a visita a Virxe da Cuncha. Pero tamén os que chegaban primeiro a Santiago por outros camiños, despois de dar o abrazo, de estar xunto ao apóstol, baixaban, e por eso le chaman a segunda estación de peregrinación este lugar. Baixaban a rezar a Virxen como o segundo lugar máis importante de devoción despois do de Santiago. Isto está ali, como sabedes, a 100 metros ou 200 do noso Carballo. E hoxe a fonte, bueno, pois está, pois hai unha bomba hidráulica desta, hoxe estuve por a mañá con rapaces, pasaron ali media hora dándolle, era o que máis lles divertía. Bueno, sae auga, sabe moito a ferro, é potable, pero eu creo que o Concello non se atreve a decir que se beba nin que non se beba. Millor lavarse só as mans nela, pero bueno. Aí está a fonte das Pombas, que tamén día a lenda fundacional deste barrio e deste lugar, non? Porque Conxo, como outros lugares, tantos lugares nosos, ten tamén no seu nome unha orixe literaria, unha orixe lendaria, ven de Canollo, Almerico Canollo, no século XII, unha peregrinación de unha parella, Canollo e Ruisinda, que viñan a Santiago. El morreu nun ataque, nunha pelexa no camiño, pero ela quixo vir con el e enterralo aquí, non? E ese Canollo, o nome de Conxo galeguizado, deriva do Canollo. Quizáis filolóxicamente sería Canollo Congo, a propia evolución etimolóxica evolucionou cara a nós a Conxo, non? Canollo sería enterrado aquí, neste lugar, moi cerca desta fonte. A fonte das Pombas tamén lle chama, porque houve unhas pombas que a súa parella lle dixeron aquí, non? Por eso é a fonte das Pombas. E Ruisinda quedou de monxa neste lugar para sempre co seu home ali enterrado, non? E fundou un eremitorio. E cando Xelmírez, e isto xa está na historia compostelana, xa é dato histórico, xa non é só lenda, viu que ali había un eremitorio de monxas, quiso consolidalo, e foi o primeiro, chamémoslle mosteiro de monxas de Galicia, non? Aquí, tamén aquí, é dicir, outro relato máis nestes apenas 900 metros de bosque, non? Estou rematando, creo que ademais levamos, sí, vale. Bueno, esos son os nenos que despois nos van berrar algo aí. Para concluir, estamos indo cara atrás no tempo, estamos xa no século XII, máis atrás non imos ir, pero sí nos imos quedar un pouco na época dos nosos trovadores, cando a literatura galega e occitana foron a cima de Europa na súa produción poética, non? Cando hasta seducimos a un rei de Castela que quixo escribir na nosa lingua, non? Pois un poeta, un burgués de Compostela chamado Xoán Airas, que vos coñecedes, escribiu unha pastorela que estudaron a fondo dous filólogos, Isabel Morán e Xosé Antonio Souto, e onde fala do lugar de Crecente, un topónimo que se perdeu, pero que correspondería ao actual Conxo de hoxe. Esa pastorela di: polo souto de Crecente unha pastor vin pasar, cando saía a raia do sol nas ribas do Sar. Está falando do bosque de Conxo. E Pai da Cana, hai unha aldeiña, vos coñecedes todos o barrio, ademais únese o bosque de Conxo con Pai da Cana. Ahora está moi alodado o todo o terreo polas chuvias destes días, pero desde detrás do Belvedere, do muro á esquerda, súbese e vaise dar a pequena aldea de Pai da Cana. Crúzase o regato de Challán ou de Pai da Cana, pásase por unha fonte que se puxo nos anos 20, no ano 27 creo que foi, fonte tamén coñecida como de Pai da Cana. Pois Pai da Cana foi outro trovador, foi un crego compostelán, Pai Pérez da Cana. Só conservamos dúas cantigas del, foi un coengo de Compostela, pero a súa memoria está tamén ali. É dicir, o bosque, chamémoslle de Pai da Cana, porque chega hasta o Castiñeriño, hasta onde abriron a nova estación esta, onde hai un pequeno Eroski. Bueno, pois aí acabaría, se un vai camiñando pola senda desde o bosque de Conxo, acabaría aí. Hai casi 500-600 metros de bosque tamén aí, non? Casi se une co bosque de Conxo. Ese é o bosque que eu lle chamo, non ten nome, ten moitos nomes, acaba chamándose Casal do Castiñeriño, gústame chamarlle bosque de Pai da Cana, non? Entón, ese lugar tamén nos retrotrae, é dicir, tamén aí converxe
a nosa lírica medieval, a nosa primeira manifestación escrita en galego, non? Con dous trovadores, un en concreto escribíndolle a ese lugar. Fixadevos o imán ou a penetración que tivo en toda a nosa historia do século XII hasta, poñamos, 1956 con Neira Vilas falando en Buenos Aires, e hoxe coa nosa árbore aí loitando contra, ou cos polacos, digamos mellor. Decíavos que estes días estou indo con excursións de nenos todos os días, creo que xa debo levar 8 ou 10, xa debería abrir unha caseta ali no bosque e quedarme ali. Baixo todas as mañás moi gustoso, facemos visitas, falamos de moitas cousas, e ao final todos fan o berro de Bota Carballo, non? Isto gravei no onte, pensando en amas entreérvolo por aquí, e a ver se se escoita. Listos, xa! Outra vez. Listos, xa! Os nenos despois destas pequenas excursións que facemos unha hora van para casa con unha folliña de carballo do solo, con unha de eucalipto, sabendo toda a historia do eucalipto que procuro contarlles rapidamente, con outra ao mellor dunha bidueira, se ainda quedan por aí algunhas, é dicir, van sabendo algo de diferenciar algunhas follas, algúns xa o saben, van sabendo que o cal é o río Sar e o río Sarela, que as árbores hai que cuidalas, que se poden abrazar as árbores, que se pode escoitalas un pouco e sentilas, non? E sabendo que o que foi un banquete cando non se podía facer en calquera momento un banquete, e o que é a fraternidade. Outro día díxome un neno que sempre pregunta, a ver, quen me di isto? É moi difícil para vos, que tedes 8 ou 9 anos, que é a fraternidade. E un me dixo, querer aos amigos como se fosen irmáns. Entonces, xa sempre digo esa definición para todos os demais, non? A fraternidade. Pois, dixo, eso tamén o berraron no banquete, non? E para ir concluindo, traio unhas fotos que publicamos nunha das edicións que fixemos del primer loco hai uns anos, hai 3 ou 4, co Consorcio de Santiago, unha edición facsimilar, e Denís Estévez, un fotógrafo que capta a natureza sempre cunha forza enorme, incluíu unhas fotos do bosque, esta impresionante do carballo cheo das follas que terá dentro dun par de meses, este do río Sar pola zona de ali moi pretiño, cara ao muiño que está ali, que se debería restaurar, a verdade, un muiño de 2 regos, que é moi raro, que hai na zona sur do bosque. Esta é, subimos un día co crego, co cura de Conxo a Espadana, ali nos deixou facer unhas fotos, eu nunca estive ali arriba, foi unha maravilla, esta tocamos as campás da igrexa. Bueno, e iso é unha estampa máis, misterioso. El primer loco de Rosalía, si ela vise esta foto, diría esa é a paisaxe que eu imaginei para a miña novela, non? Porque esta é a estética. E, bueno, e esta última para rematar a esta exposición, e solamente decirvos que Carballo do banquete de Conxo, bueno, un Carballo que ten un banquete como enganche, e un nome de Conxo que ven da literatura medieval, Canollo, pois non se pode pedir máis para ter unha candidatura que gane, non sei se Europa, Mundial ou o que sexa. Se quedamos segundos tamén estaremos contentos. Moitas gracias. Ben, vistedes como pago a pena, non? Xa unha das primeiras cousas é comprometelo públicamente para facer unha visita guiada, e todo isto que falamos aquí ir vendo ali in situ, cando dicía ahora, cando veñan as follas dentro dun par de meses, por exemplo, cando haxa abrimos un turno, se alguén quere facer alguna cousa, profundizar en alguna cousa concreta ou algo que lle pareza. Se non fai falta, por aí atrás. Eu simplemente pois agradecer o traballo que fixeste tanto vos como a recuperación dese espazo, porque eu nacín e criei en Conxo, e ese lugar onde está o Carballo e o resto dos Carballos era un lugar, era como unha cousa un pouco mística e de aventura para nós, e para ir aí tivemos que saltar o muro, para rapaces de 8, 9 anos saltar aquele muro, era unha aventura, e chegar aí a ese espacio, e logo ali contábamos historias, e bueno, e a recuperación deste espacio, ademais,
recuperar vaga redundancia, pero o propio espacio recuperouse parte da miña infancia, porque eu aí non ia desde enero, desde os 10 anos, e volvín agora xa con 50 e moitos e dixi, por aquí está pasado eu cando e íbamos a roubar a fruta, recordo que había un montón de frutais por aí, esa era outra aventura, estaba prohibido levar para casa, igual levabas as cachas, e recordo que aí justamente onde estaba o hospital provincial estaba o antigo antigua cuadra, porque o psiquiátrico antiguamente era prácticamente autosuficiente, tiñan todo leiras por aí, tiñan vacas, tiñan bois, tiñan arados de pau, tiñan arados de ferro, e logo aí onde estaba o hospital provincial estaban as cuadras, que recordo que entramos un par de veces, tiñan uns bichos ali que daban medo, e logo íbamos, depois de roubar a fruta, íbamos comer ali, que chamábamos o noso merendeiro, nós chamábamos o merendeiro, a ese espacio onde está, e eu agradezco todo a labor a título personal, logo, pois todo o labor que se fixo de investigación de todo isto que moito descoñecíamos e iso, pois tamén gracias por recuperar parte da minha infancia. Gracias. Santiago ten un valor natural enorme. Falaba da Guía Verde que promoveu cando Elvira Cienfuegos estaba de Concelleira de Medio Ambiente. Foi xa un inicio, é dicir, aí empezáronse a abrir as sendas do Sarela, non? Empezar a descubrir que Santiago está rodeado, cando se una, que ainda non se uniu e está pendente desde o Viso, unindo o Sario Sarela ata a propia Peregrina, pasando a Peregrina, non? Son casi 20 kilómetros de senda fluvial, o río non está canalizado, non lle pasa como outros ríos de outras cidades galegas que hai tramos en que non están, os ríos están todos ao aire, non? Aguantaron, non? E Santiago ten un enorme potencial e este bosque a mellor desde el para construir todo eso. Ahora hai que culminar ese camiño cara ao Sarela para unir os dous ríos, non? Eu o que teño que agradecer é que as administracións, Elvira no seu momento cando fixemos a Guía Verde, no 2018 o goberno de Compostela Aberta e agora o goberno de Bugallo, a sensibilidade por construir un discurso natural para a cidade de Santiago, que é tan importante, sin negar outros, como o histórico, o xacobeo, o monumental, non? Porque a cidade con esas montañas do redor, esas subidas ao Viso, o Pedroso, non? A Monte de Deus, ou a Cruxeira, que teño tan preto da casa, e eses bosques de carballos, esas carballeras de toda a cidade, que hai por toda a cidade, por os arredores, se ten que ser un disfrute para nós e para que nos visite, para seducilos os demais, claro, pero para nós, para os que estamos aquí, ten que ser un reclamo importante, e o bosque ten que ser a xoia da corona, o bosque de Conxo, claro. A ver, non sei se me escoitará, pero por ali hai unha placa que foi posta no ano 1952 agradecendo a Luna de A Xelmírez, a mellor, sí. para construir unha Pesqueiras. pereiro de pesca para os humildes, para os que non tiñan, para que pudieran ter peixes para comer. Eso me parece interesante. Sí. En Torrente, bueno, claro, non sei se chama Torrente os que vivides por ali, esa zona xa cara a Santa Polonia, ainda é Torrente hasta ali, non? Pois sí, está ali porque, e iso está na historia compostelana, ou na España Sagrada, de Enrique Flórez, non recordo calquera, o mellor están as dúas. Xelmírez mandou construir unhas pesqueiras para que puderan no río Sar pescar peixe dar de comer a xente, e iso está reflexado na historia destes dous libros, creo que están os dous. Efectivamente hai unha especie de monolito de pedra ali reflexando eso, non? Cando na época da fundación do mosteiro. Outra cousa máis para xuntar no lugar. Sí, señor. Que moi bonitas as túas palabras, fermosas, moi fermosas. Incidir un pouco máis neste aspecto que esa palabra que pronunciaste ao final da restauración. É certo que queda por enlazar o Sar co Sarela, enlazados están pola auga, evidentemente, non? Pero non polos sendeiros, non polas sendas. De feito, hai pouco máis abaixo do sitio que estamos a falar, está unha empresa senlleira, está Televés, hai unha serie de casas, non hai unha senda polo río, e incluso, outro día preguntándolle un pouco máis adiante a unha señora,
pregunteille, este camiño leva ao río? Contestoume, sí, leva ao río, pero non vaya, porque non poderá pasar. E dixenlle eu, porque está cheo de silvas. Bueno, entón queda algo por facer aí para que por fin desde o Sar poidamos chegar á desembocadura do Sarela, e xusto aí no sitio que estamos a comentar hoxe, pois como mínimo a restauración do muiño e algunhas das pontes e pontellas, porque hai algunhas que xa se levou o río, ti non chegaches a falar das pontes, pero hai algunhas que eran significativas, que eran as vías de comunicación dos veciños e eran os enlaces deses lugares que ti detallaches antes, non? Entón, efectivamente, estánse facendo cousas, pero queda esa restauración pendente e é absolutamente necesaria, igual que xa hai a senda máis arriba por as Morañas do Sar, e que tamén remata, non remata río arriba, remata remata máis ou menos no Multiusos de Sar, e tamén falta por completar justamente o que dicías antes de chegar do Iso a Fontecova, para ir dun monte a outro e percorrer o Sar e o Sarela. Teño pasado por debaixo da Ponte da Rocha, por exemplo, baixar desde a Ponte da Rocha, ir por todo ese tramiño de 500, 600 metros debaixo da ponte, e iso é un espectáculo de natureza, esa zona. Aí falaches bastante das árbores, e é moi destacable a colección que hai de fentos. Sí, de alguna maneira hai que falar dos fentos do Sar e do Sarela, porque son moi relevantes e hai dúcias e con moitas especies. Quero dicir que o que guste destes lugares é unha persoa sensible á historia, a botánica, a literatura, a política, decir, aí todos se reúnen nun espazo e dá unhas posibilidades enormes para disfrutar todos nós ou para contarlle aos que nos visiten, non? Entón, eso é moi importante. De feito, outra eiva que temos aí nesa zona é contar a historia e rastrexala do psiquiátrico, do manicomio. Claro, sí. E hai xente que traballou ali, que ten documentación, que... Hai libros publicados, hai unha novela, está novelado, bueno, eu en ese terreo, eso é outro tema complexo, na que hai que... Esa documentación está, moita dela está na propia Cidade da Cultura, se cedeu para arriba, os arquivos do propio psiquiátrico, e sí, a historia do psiquiátrico é unha... A mí me interesaba menos a historia, porque é unha historia médica tamén de conflitos sanitarios, que hai que meterse a fondo nela, non? É dicir, el primeiro loco de Rosalía titúlase así porque xa se falaba de facer un psiquiátrico desde moitos anos antes. Foi Isabel II que dixo que había que facer fogares para desamparados por toda España, non? Unha medida estatal, non? Entón xa se levaba falando desde os anos 60, finais dos 1860, de facer un sanatorio que acollese en Galicia, o sanatorio de Asturias e de Galicia, como leíamos antes aí nesa noticia, non? Fíxose. Hoxe é o último que queda, porque pechado de Castro de Lugo e Toén de Ourense, que eran os 3 psiquiátricos da nosa terra, agora queda só este, con 200 internos, chegou a ter, estaba dimensionado para 1000, hai 3 pabellóns que hoxe están, creo que valeiros, a maior parte deles, e hai creo que 200 internos, de 1600 que chegou a haber, e moitos problemas nos anos 60, 70, sobre todo, pouco antes do fin da ditadura, que houve dimisión de varios médicos, protestas, represalias, bueno, hai unha historia dura e interesante para facer, sí, sin duda. E falaches da recuperación dos muiños. Podes abundar un pouco máis e cal foi a misión o primeiro dos muiños? Foi para moer ou... Bueno, non son experto, podeche contar o que podemos saber casi todos. O muiño de Conxo, hai un muiño moi interesante porque é un muiño que trae un doble rego. E estes días, hoxe pasei por a mañá por ali, coa auga, está entrando auga de novo, é como se volvera a vida, non? E ten a pedra perfecta ali no medio. É unha marca de canteira, ademais moi bonita, con unha cruz e un símbolo de baixo. Ese é o muiño que representa un pouco ese bosque, pero muiños, e como sabe a Ortigueira no Sarela, hai maravillas, e eu creo que habría que restaurar, que Santiago ten que ter algún restaurado, porque ten moitos en moi malas condicións, non? E o muiño era esa empresa familiar, a veces era un muiño de
de herdeiros ou muiño que se compartían entre as familias onde se producía a subsistencia, o pan, literalmente, ademais, non? Entón, o muiño xe estaría moi ben que os rapaces visen como se ven nas rutas estas de Armenteira ou en moitos outros sitios de Galicia, que visen como se facía a economía de subsistencia, non? A economía de cada casa. E non hai plan de utilizar esos muiños como fábricas de electricidade? No, os muiños están agora como lugares, son estruturas de pedra con moi poucas posibilidades. Seguro que a mellor Ortigueira nos di algo máis de eles, pero bueno, é difícil, é dicir, o muiño hoxe utilizaríase como un elemento etnográfico de revisión do que era a economía hasta os anos 40 en Galicia, non? A economía familiar. Pero son unhas estruturas de pedra moi deterioradas que hai que volver a poñerlle rodicia e hai que volver a facelos funcionar, non? Pero é posible, vamos, por lo menos ter algún é posible e sería moi interesante. Por aí, sí. Parabéns de novo, verdade, como sempre as túas palabras consiguen transmitirnos dun xeito moi poético, de verdade, estes espazos que son tan nosos. E sobre todo para min, porque eu estive vivindo nese barrio pois cerca de 3 lustros, senón un pouco máis, e cando estaba o compañeiro falando precisamente deses lugares e do que facía na súa infancia, isto facía eu tamén finais dos 90, principios dos 2000, saltando os muros, collendo as mazás, xa tiña un pouco máis de idade, era máis culpable que as mazás son mazás. Da fonte da Virxe, que non era exactamente o que vemos hoxe, verdade? Unha sorpresa, foi unha sorpresa para min, lembras perfectamente porque falamos disto, foi unha sorpresa o día que vin a inauguración do bosque de Conxo, que é unha preciosidade, todo o que se fixo en isto, porque, claro, non era fonte, non era a bruta desaparecera. E como é que desaparecera? Apenas ano e medio, máis ou menos antes, empezaron a morear a área en Riga, unhas obras que había, non sei se unha estación depuradora, unha cousa que estaban facendo ali. Eu xa lembro perfectamente de pensar, como van saber que aquí debaixo de toda esta metro e medio, 2 metros de área que había, como van saber que debaixo está a propia gruta? Porque era unha gruta que era casi tiña un pouco de pedra, pero era fundamentalmente feita sobre a propia área. Pois a auga apareceu, e apareceu dun xeito moi poético. Foi un zahorí quen a localizou, que encargou o Concello no ano 17, estábase preparando todo aquelo para abrir. Entón, cando se fixo o campo de fútbol de Conxo, houbo un arrastre de terra enorme e quedou tapado todo aquelo. O sea, a finais dos 70, despois Augas de Galicia fixo a canalización toda cos aliviadoiros do río. Entón, aquelo todo que estaba todo o mundo moi despistado de onde era a fonte. Entonces non aparecera a auga, non estaba. Entonces, un zahorí da estrada, non recordo como se chamaba, bueno, chegou ali, eu non estaba ese día, pero me contaron o día seguinte, estivo paseando cos seus utensilios pola zona e dixo, furade aquí. Mellor se furasen 2 metros máis para baixo tamén había auga, pero onde dixo que se furase, ali volveu a agromar a auga outra vez, e esa é a fonte que é hoxe. É dicir, levaba 20-30 anos desaparecida, 15-20, non sei máis ou menos canto, desde que non había auga ali, estaba a fonte perdida, e volveu outra vez a recuperarse unha fonte que, como vos dixen, Tirso de Molina fala no século XVI, que xa en tiempos antiguos venían os peregrinos a tal, o sea, que estamos falando dunha historia que se pode remontar ao século XII, XIII tranquilamente. Eso podo confirmar que ese era o sitio, porque era sí, exactamente onde. O único que cando estivamos ali, deixamos ese sitio, non é claro, que é a parte de baixo, está como furado, está como baixado a cota. O camiño por enriba, prácticamente metro e medio por encima, e facía a bruta aí mesmo. Sí. Quería facerte outra pregunta. No brin de Rodríguez Seoane, o último que foi descoberto, hai unha liña que está tachada. Sí, ese é no de Pondal, no de Aurelio Aguirre. Sí, ese é moi curioso, así está nesta copia. Isto foron pasquíns que se repartían entre a xente, non? Aquí hai un verso que está, eu non vos falei, bueno, é igual, hai moita cosa que falar, dos brindes clandestinos, non?
Este verso que está aí riscado exactamente di, e a mellor está desde aquel tempo, non sabemos. Así é como está a copia deste pasquín na Biblioteca Nacional de Madrid. A ver si encontro exactamente cal é. É o que empeza por: déspotas insensatos de la tierra, temed, temed el día tremebundo en que gritando libertad y guerra se entremezclan los ámbitos del mundo. Temed, temed, al pueblo no le aterra cuando rompe sus frenos iracundo, y ahora está tachado, la necia pompa y esplendor del trono. Es decir, criticando a monarquía directamente. Os brindes clandestinos, 30 segundos, que descubriu que cando tiñamos a primeira edición feita un investigador palentino que sempre está atento ás cousas de aquí, de feito, bueno, vive en Palencia, ele é galego, nos pasou de un estudio que el fixera pola prensa española brindes que se criticaban na prensa que se produciran en Conxo pero que non chegaron a publicarse, brindes moi cortos, que diría a xente xa animada por Aurelio Aguirre e Pondal cos seus brindes, pois saltaría un de pé e dixo: brindo por el primer torero que capee en la plaza de Madrid con el manto real. O outro: brindo por la opinión dominante y aunque al Papa cause risa, brindo por el primer protestante que en España diga misa. E di La Esperanza de Madrid, o periódico: en la católica y monárquica España nadie había osado hasta aquí levantar impunemente su voz para profanar los dos objetos más venerados de los españoles, la religión y el trono. Bueno, esos eran los brindes clandestinos. Está bien, muy bueno. Bueno, menos 20, yo creo que hay que marchar. Sí. Bueno, moitas grazas. Moitísimas grazas. Quedamos emplazados entonces dentro dun par de meses. Posiblemente logo no outono temos que facer ese roteiro de Lorca, porque eso pinta moi ben tamén. Moi ben. Seguimos en contacto. Perfecto. E moitísimas grazas. Gracias a vos. Bien.